Ben, boas tardes a todas e a todos e gracias por asistir a esta xornada tan interesante que vamos ter. Pois estamos aquí para retroceder no tempo, pero imos ir moito máis aló do que temos chegado nunca. Imos a ir a un tempo no que Foz era un val fluvial e non existía aínda a ría. Imos navegar 15.000 anos atrás. E ímolo facer da man de Xoan Ramón Vidal Romaní, profesor emérito de Xeoloxía na Universidade de Coruña e membro numerario da Real Academia Galega das Ciencias. O profesor Romaní é un dos especialistas máis prestixiosos en Galicia na materia de xeoloxía. Tamén é un dos principais estudosos do monumento natural das Catedrais. Así mesmo é o editor dos cadernos do Laboratorio de Laxe, que se levan editando ininterrumpidamente desde o ano 1986, algo encomiable e difícil de conseguir nos tempos que corren. Imos, ao longo da charla, ver como se forma a rasa cantábrica ou as turbeiras de Arealonga en Nois, que hai uns 7.000 anos era un bosque cunha fauna e unha flora similar á que conocemos hoxe. O profesor Romaní explicarános como pasou de ser un bosque a unhas turbeiras. E como non, agardamos que nos fale dese monumento que tanta xente atrae como é a Praia das Aguas Santas ou Praia das Catedrais. Se máis, deixo vos na compañía do profesor Vidal Romaní, que é a quen viñestes escoitar. Antes de empezar, non sei se me escoitastes ben. A pregunta ten a razón de ser, porque díxeme que el prefire levantarse e falar. Si vemos que non nos escoitamos ben, facémoslo saber, que collemos o micrófono. Pido un forte aplauso para ele. Bueno, buenas tardes, gracias. Si se quieren apagar estos de diante, también se pueden apagar los focos, porque... Ao revés, Moncho. Pero si no queréis, no pasa nada. No. Bueno, pues claro. Bueno, aproveito que está aquí un dos fillos de Isaac Díaz Pardo, que foi que verdadeiramente axudou ao Laboratorio de Laxe ou ao Instituto de Xeoloxía a ir para adiante, non? De feito, este mapa se fixo, que é un mapa de toda Galicia, como despois veremos, se fixo gracias a que Isaac Díaz Pardo, que foi un home xeneroso e potente, hasta que foi e axudou moito a xeoloxía. De feito, nos últimos 30 anos o pulo que tivo a xeoloxía aquí en Galicia, tamén fora de Galicia, foi gracias a Isaac Díaz Pardo, que hai que lembrarse, pero os xeólogos sempre lembraremos eso, non? Ben, xa vin que a presentación decía que íbamos a falar das turbeiras de Arealonga ou das Catedrais. Eso será o final, porque nos empezamos a nosa historia hai 500.000 anos, hai 500 millóns de anos, disculpen. De maneira que hasta chegar aos últimos 15.000 anos, ou 7.000 anos, ainda falta algo. Por eso teño que apurar moito, porque son moitos anos que xa hai que mover, non? Bueno, cando nos miramos un mapa xeolóxico, como este, bueno, entendemos as cores significan distintos tipos de rochas, non? Se nos quixéramos reconstruir un mapa, bueno, este é fácil, é un mapa destes tipo rompecabezas, non? Que vamos recortando os continentes e unindo, como se fora un xogo de nenos, non? Pero claro, temos os nomes das partes do mundo, dos continentes ou dos países, non? E ben, cando non temos ninguna referencia desas, que é o caso cando nos estamos facendo un mapa, este é un mapa de Mercería que axudou Isaac Díaz Pardo a publicar, temos manchas a cores, isto prácticamente é a cuarta parte da Península Ibérica,
Tenemos aquí unha serie de manchas azules, cada unha destas manchas significa un tipo de rocha, pode ser granitos, ou pode ser lousa, ou pode ser areas, ou arxilas, cousas diversas, non? Pero ben, é un mapa, pero como chegou, non? Como chegou aí todo, como se xuntou? Cada unha destas unidades ten unha idade diferente, ás veces moi diferente, moi separada, non? Unha da outra. Entón, é un pouco que vou tratar de facer simplemente tomando como referencia esta parte de aquí, esta parte pequena de aquí que está alrededor de Foz, explicar como se formou toda Galicia de unha maneira rápida, non? A ver se son capaz de facerlo. Ben, para adiante, como queres. Ben, esta sería, digamos, a parte que nos interesa. Aquí estaría el Castrojón Ribadeo de Foz de la Rocha, ¿no? Bueno, aquí vemos que hay distintos tipos de materiales. Estos son granitos, estos son otro tipo de granitos, aquí tenemos... Bueno, hablaremos de eso. Como chegou eso aquí? Como se xuntou? É unha cousa que cando eu comecei a estudiar xeoloxía sempre dicía, pero como se fixeron os terrenos? Porque eu sei que isto é tal tipo de pedra, este tal outra, pero como se xuntan? Cando se xuntan? Eso que vou tratar de explicar, non? Bueno, para eso temos que saber algo de tectónica de placas, non moito. Supoño que todo o mundo entende tectónica de placas e non lle explico en 2 palabras, porque 3 xa non sei, non? A superficie da Terra nos parece que está toda unida, pero non está. Está rota, como se fora un mosaico nunha habitación. Pero as baldosas non só se moven así, sino que tamén se moven en distintas direcciones. Cando nos estamos mirando a superficie da Terra, que nos parece unha unidade, non é así. Esas baldosas, que teñen formas diversas, tamaños diversos, como despois veremos, é que se moven. Cando nunha superficie algo se move, pois ou ben se pode apartar, ou ben se pode xuntar e chocar, ou ben pode moverse paralelamente un a outro. Non hai máis posibilidades, non? E iso o que fai a dinámica da Terra é o que nos vai axudar a explicar como se formou Galicia con ese mapa que chegou a publicar xa días tarde. Ben, é o que vemos aquí. Que é o que hai debaixo? Debaixo da superficie da Terra, que se chama normalmente corteza ou podia, pero aquí chamamos litosfera, non ten nada que ver, é outro nome. Debaixo, bueno, está todo este material que aparentemente está fundido, sai a través de volcanes, ¿no? De maneira que a corteza, a litosfera pode moverse porque o de abaixo lle permite, ¿no? Mais ou menos entendemos todo, ¿no? Vamos a ver como saiu a tectónica de placas. Foi unha casualidade, porque xusto prácticamente os únicos continentes de toda a Terra que tiñan unha coincidencia en forma son estes dous, África e América do Sur. E foi por isto, cando un home que non era xeólogo, era Wegener, que era un científico, pero non tiña nada que ver coa xeoloxía, ainda que sabía moito, empezou a ver que había unha coincidencia de formas. Despois, examinando a xeoloxía dunha banda e da outra, dixo: parece que esta rocha, a que fora, que empeza aquí, continúa do outro lado, non? Entón, as coincidencias de formas, a coincidencia de rochas a un lado e a outro, últimamente se teñen descoberto glaciares moi antigos do Paleozoico, xa veremos despois, que empezaron aquí e continuaron hasta aquí en África e continuaron hasta o outro lado. E agora están separados, pero se poden recoñecer o mesmo glaciar un lado e outro, non? Hai moitos destas cousas, tipos de rochas iguais a un lado e outro. E isto rompeu nun momento, xa veremos cando, e separáronse dando lugar á situación que teñen no momento actual. Pero foi isto o principio de todo. Prácticamente en todo o mundo non hai unha coincidencia tan grande como neste caso. Por suposto que Wegener durante moitos anos foi pensado que estaba tolo e ninguén o creeu, hasta que a
a mediados máis ou menos do século pasado xa se comezou a tomar en serio, ainda que hai xente que non cree nestas cousas, sí, ¿no? Bueno, este sería un mapa normal de toda a superficie da Terra. Aquí vemos o Pacífico, vemos que está rodeado de liñas negras, que sería o que se chama unha placa, o que dixen antes, unha baldosa, ¿no? Esta é a máis grande de todas, esta é outra baldosa, e aquí temos outra que se chama Eurasia, en Norteamérica. Todo isto son as placas que dixen antes, os mosaicos que se moven, ¿no? Chocan uns contra outros, apártanse, ¿no? Etc. Pero este é un mapa que normalmente utiliza a xente, pero é un mapa con moi pouca precisión, ¿no? Cando nos acercamos, por exemplo, aquí a Península Ibérica, a África e a Eurasia, vemos que hai máis liñas que non aparecen neste mapa. Normalmente a xente o único que considera este, pero non considera este. E perde moita información, claro. Porque, de feito, cada unha destas liñas que están rotas permite dividir o que antes se consideraba que non era máis que unha placa única, Eurasia ou África, por exemplo, que son moitas máis placas. En o caso galego, xa o vemos aquí. Estos son os Pirineos, esta Galicia, e todas estas liñas negras son divisiones das microplacas que hai dentro de Galicia. E todas estas se moven, é moi importante. Hai uns días empezou aí en Ponte Caldelas, ¿no? A moverse, non sei se veiches. Bueno, Ponte Caldelas anda por aquí, e xusto ten un borde destes de placas que se está movendo, todo. Bueno, entón quedamos que a superficie da Terra está coberta de placas, que hai grandes placas, e canto máis nos aproximamos al terreno, cada vez as placas son máis pequenas, e Galicia está totalmente rodeada de placas, pero totalmente rodeada de placas. E vamos a ver que importancia ten eso, e que ten moita importancia no que sigue, ¿no? Bueno, isto é unha escala cronolóxica da Terra, de cando comezou a Terra, e nós estamos por aquí, ¿no? Bueno, como se ve, son 4.560 millóns de anos, é bastante. Por eso decía antes que o presidente que me presentou falaba de 12.000 anos, aquí nin se ven, porque é máis o trazo, ¿no? E nos falaba un poquinho antes de eso, antes de chegar a eso, ¿no? Bueno, como vemos, en Galicia cales son as rochas máis antiguas que aparecen, pois por aquí xa sin os ver agora, por aquí. 100 millóns de anos, unha cousa aí. E todo isto, Galicia non existía. Galicia se formou máis recentemente. Bueno, isto é unha espiral na que vemos outra vez o mesmo, non? Os primeiros fósiles que aparecen en Galicia estarían por aquí, 500 millóns, 542 millóns, un poquinho máis por aquí, 1.100 millóns, pero o resto, Galicia non existía. Galicia, ainda que son terreos moi bellos, non son tan bellos como outros que hai no mundo, non? Como se sabe a edade das rochas máis antiguas que hai en Galicia? É unha cousa curiosa. Hai un cristal que se chama circón, que normalmente se emprega para facer pendentes ou sortixas. Este circón é un silicato de circónico, unha rocha moi dura, como pode ser o diamante, pero non tan dura, pero ten unha particularidade, unha rocha que aguanta moito. Cando unha rocha se destrue, un granito ou calquera rocha, queda desfeita, o circón permanece, acumúlase para formar a seguinte rocha, o millón millóns de anos despois, e despois destrúese esa rocha, e quedan os circóns que volven a ser heredados por outra, de maneira que é unha rocha que cada vez que volve a nacer, que se incorpora a outra rocha, vai engadindo unha capa destas, ¿no? Aparecen no medio non se ven porque son moi pequenos, pero aparecen, pero son cristais que duraron moito. Comenzaron por máis antigos, empezarían por aquí. Os máis antigos que se tocaban hasta agora teñen máis ou menos máis de 4.200, 4.180 millóns de anos, pero só queda ese cristal, os demais desaparecen. Eso, por que falo desto? Porque cando nos miramos, estes
estos serían os circóns, normalmente este aspecto ao microscopio, e isto é o máis normal, en iso. Ben, entón, cando nos encontramos estes circóns, nos damos conta que hai rochas que desapareceron hai miles de millóns de anos, das que só quedan eses cristaliños que foron herdados dunha rocha para outra, non? Por exemplo, en Galicia, no complexo de Cabo Ortegal, aquí, na zona de Punta Candieira ou Punta Candelaria, como se chamaba antes, aparecen estes, aquí está Cabo Ortegal, e aquí aparecen, nunha rocha aparecen estes cristais pequenos, que son como esos, un microscopio electrónico, que teñen 1160 millóns de anos de antigüedade. Moi antigo, pero nin moito. O 25% das rochas máis antiguas que se encontran na Terra, non? Bueno, este sería o aspecto microscopio destas rochas verdes, que serían estes circóns, serían estes. É simplemente para mostrar unha imaxe, non? Caleo as edades que teñen estes circóns. Bueno, cando se miran o microscopio electrónico se ve que hai zonas centrais, como estas que aparecen aquí sinaladas, que teñen 1178 millóns de anos. 1482 millóns, estes xa son galegos, non? Un pouco máis vellos que 1658 millóns de anos. Estes circos aparecen nas rochas de Cabo Ortegal, que nos indican que estas rochas son moi antiguas, pero dentro delas conteñen elementos que aínda son moito máis antiguos, non? É curioso, porque iso nos vai levar a seguinte, que é de onde viñeron os terreos que formaron Galicia, non? Gracias a estes cristais de circóns sabemos que as rochas que formaron Galicia, esas que non quedan delas máis que os circóns, se formaron nunhas... Este é un mapa do mundo, pero hai moitos millóns de anos, 1100 millóns de anos, non? De maneira que non ten nada que ver coa situación actual. Isto máis ou menos é o que sería máis parecido ao norte de Europa e de Asia. Galicia estaría aquí neste triángulo negro, ou neste outro de aquí, non? Máis ou menos non se parece nada aquí está Australia. Esta sería a zona. Cando nace Galicia? Nace moito despois deses 1160 millóns de anos, xa en rochas que xa veremos o que son. Máis ou menos este sería o momento en que nace Galicia, hai 1242 millóns de anos antes de agora, no Cámbrico, non? Bueno, este mapa xa un pouco nos aproxima ao que sucedeu, que vemos aquí. Esta, digamos, esta luna aquí de cor verde, esta outra, isto é que se vai unir e vai formar a Galicia como veremos agora, non? Aquí temos unha placa, aquí temos outra placa, non teñe nada que ver coa situación actual, e todo isto son os océanos. Estas placas se moven, aquí estaban, hai 500 millóns de anos, 440 millóns de anos, se van movendo, os nomes nos din as que se van xuntando, hai 465 millóns de anos, aquí, perdón, antes, 350 millóns de anos no Carbonífero, que é cando se formou Galicia, pero non Galicia como tal, sino como unha parte de Europa, non? Mais ou menos neste recado estaría situado o que despois saberemos como se separa de forma Galicia, non? Estamos falando de esos 380, 570, non se preocupen se hai bailes de números porque as cifras son tan grandes que tanto nos ten 380 como 370 millóns de anos, é unha barbaridade, non? Bueno, Galicia este sería o mapa actual e ten unhas estruturas das que podemos ver algo en Foz que tienen esta curvatura que chegan xa a Madrid, non? Todo isto, que é todo isto? Isto é o primeiro que vamos tratar de descubrir, que é todo isto? Vemos nestes mapas que estas estruturas chegan moi longe, aquí estaríamos e aquí chega a Madrid. Todo isto son terreos movidos, como veremos agora, e que se formarían desta maneira. Temos aquí unha placa, temos aquí outra, se vai movendo, no medio temos un mar, no mar hai sedimentos, e os sedimentos, a medida que se van xuntando estas dúas placas, chega un momento que se empezan a comprimir e se pliegan, se doblan, como vemos aquí. Deixamos un exemplo un pouco máis de casa, non? A ver. Temos aquí estes barracos, xuntamos as dúas e se forman estes pliegues, non? Eso entende calquera
cando trata de mover un armario e non ten máis que un, mete enriba dunha alfombra e o fai mellor. Bueno, iso é máis ou menos o mesmo, non? Isto nos axuda a entender como se fixeron estas dobras, estes pliegues tan importantes que se ven en Foz e no resto de Galicia, que se chama o pliegue deitado de Mondoñedo, precisamente. Aquí na zona de Burela, pero se ven moi pequenos, xusto a beira do mar. Isto nos indica algo que se doblou, ¿no? Como dixemos antes, entre os farrapos e as dúas caixas movedas. Bueno, en Courel, aquí temos un pliegue que non se ve tan ben, pero bueno, se pode ver, ¿no? Aquí estarían os farrapos todos doblados e redoblados. E que serían as dúas caixas que os moveron? Pois serían Gondwana e despois Laurasia, que eran as dúas placas que se xuntaran. Agora as vemos, ¿no? Aquí vemos outra vez esta dobra ou este pliegue na zona do Courel, ¿no? Se ve moi ben. Este outro tamén se ve moi ben. Afortunadamente este fito da historia xeolóxica de Galicia non foi convertido nunha canteira, que é o que normalmente se fai neste país, non? De maneira que isto foi protegido por a Xunta como unha dobra, un pliegue que marca o momento en que todas as terras que agora forman Galicia se xuntaron, como esas dúas caixas e os farrapos no medio se xuntaron, e agora nos queda esas dobras que estamos vendo, ¿no? Neste momento, aquí estaría Galicia en algún punto deste que sabremos agora onde é. Entón, este é digamos, unha caixa, esta outra, e no medio todos eses sedimentos que habían nos mares que según se foron xuntando as dúas placas, dobláronse, dando lugar a eses pliegues. Entendemos, non? Ben. E xusto na cicatriz entre as dúas grandes placas que se moven está esta estrutura que aparece, aquí está Santiago, todo está, parece que escollido, ¿no? Santiago no medio, onde se juntaron os dos mundos, que vemos o pico sacro, que todos sabemos que é unha fractura chea de cuarzo. Cando se xuntaron as dúas grandes montañas se movilizaron grandes cantidades de fluido e de cuarzo que selou a rotura entre as dúas, ¿no? Aquí desapareceu o que había en riba e só queda, digamos, a soldadura das dos dous grandes continentes que se xuntaron para formar o que agora é Galicia, ¿no? Entón, cando miramos o pico sacro, tamén están dando cabo dele, porque aquí falta cuarzo para alguén nalgúna parte do mundo, pois estamos vendo o sitio onde se xuntaron as dúas partes. E no Courel vemos o que había en riba desas dúas grandes masas que se xuntaron e que chocaron, ¿no? Os pliegues, e aquí vemos o que había debaixo, ¿no? Temos un pouco a sorte de ver todo isto xunto. Aquí estaría ese gran dique de cuarzo e despois todo isto doblado ou plegado sería o que se xuntou entre os dous grandes bloques. Isto sería Eurasia, isto sería África e aquí Galicia no medio, ¿no? Outra cousa que nos chama a atención son os granitos. Aquí temos os granitos como se forman cando chocan dúas placas. Unha veise forzada a meterse por debaixo da outra. Isto é, que pensar que ten 120 km de espesor e veise forzado a meterse por debaixo da outra hasta 600, 700 km de profundidade. É unha cousa moi complicada, non? De feito, crea gran cantidad de tremores, de sismos, que é o que estamos nos vendo moitas veces en certas partes da Terra, non? E digamos, o rozamento é tan grande que a placa que se mete por debaixo da outra que chega a fundir todo eso e sube para arriba toda esa rocha fundida, formando estas especie de chaminés, ¿no? De chimeneas, ¿no? E chegan a superficie e aquí xa paran porque se consolidan, ¿no? Isto é o que nós vemos cando miramos no mapa xeolóxico. Ás veces esta rocha fundida chega a sair ao exterior e formar grandes volcanes, como sería neste caso, se correspondría a Galicia. Vemos aquí os volcanes morren, os volcanes son arrasados pola erosión e co paso do tempo todos estes volcanes que se formaron aquí nesta estructura que estábamos vendo antes, que era a súa origen, quedan, digamos, totalmente
dispersos como masas en superficie, ¿no? Que é o que vemos aquí. Todas estas masas de aquí son o que quedou dos grandes volcanes que saíron aquí, moi perto de Foz, este grande, este outro de Lugo, por toda Galicia, ¿no? Isto é un pouco o que nos explica que por unha parte teñamos unha base de lousa, de pizarra, que son os sedimentos que estaban entre as dúas placas que se comprimiron e que se plegaron e que foron arrasados, e despois cada unha placa se meteu debaixo da outra e fundiron, e entón subiron para arriba estes magmas dando unha serie de volcanes que son os que vemos aquí as raíces de esa. E así se explica que teñamos dúas cousas que non teñen nada que ver. Por unha parte a lousa, que é un sedimento que se forma no fondo dun océano, dun mar, un sedimento moi orgánico, que ten moitas veces fósiles. Estas rochas de aquí, que son rochas magmáticas, que non teñen nada que ver, con sedimentos. E saíron así cando chocaron esas dúas grandes masas que mostrei antes, chocaron, que se fundiron e subiron para arriba, ¿no? Así se formaría, digamos, a base do territorio, ¿no? De maneira que hai 200 millóns de anos, xa vamos adiantando, ¿no? Xa pasamos de 1160 millóns de anos a 350 e agora estamos moi próximos, xa a 200 millóns de anos. Tíamos un gran continente que se chamaba Pangea, que sempre digo que ten nome de discoteca, non sei por qué, sino porque hai moito movimento, non? E máis ou menos Galicia, a Península Ibérica, estaría xusto aquí no centro, non? Como se formou ese continente? Pois por esa serie de movimentos que mostrei antes, non? Se xuntaron todos nun sitio e botaron 100 millóns de anos aí sen moverse, non? Bueno, aquí para que vexamos como é Pangea e cada un dos países actuais que podemos ver, non? Aquí temos Antártida, isto é Australia, aquí temos China, Rusia, os Estados Unidos, Brasil, aquí está Foz, non? Non é o próximo a Groenlandia, non? Por suposto sempre ao lado de Portugal, non? Aquí estaría fora. Bueno, eso sucedeu hasta que hai 200 millóns de anos se definiu o que se chama o contorno de Galicia, da Península Ibérica. Ben, estamos falando de Triásico-Jurásico-Cretácico, a extinción esa que non falaremos dela. Este sería o mapa. Aquí teríamos máis ou menos Pangea e a parte que nos interesa que anda por aquí, 245 millóns de anos antes de agora, non? Aquí xa estaría Galicia. Todo isto branco serían fondos mariños non moi profundos. E todo isto sería Galicia e o norte de Portugal. O resto estaba ainda debaixo da auga do mar, ou non existía. Estos son aí 150 millóns de anos, xa estamos próximos. Isto hai 125 no Cretácico, aquí estaría Galicia e o norte de Portugal. Sempre estiveron xuntos, máis ou menos desde Aveiro hasta arriba, Salamanca, e os demais non estaban, ainda estaban por vir. Bueno, cando rompe Pangea, é cando se rompe por estas fracturas, como as que vimos antes da tectónica de placas, que empeza a separarse a Península Ibérica, a abrirse aquí os océanos, ¿no? Para aquí. E pouco a pouco pasamos de 200 millóns de anos a 80 millóns de anos, que xa está aquí, e onte, e xa está definida. Eso, claro, cando nós vemos a Península Ibérica que ten este ángulo recto, decimos, por que ten así? Está definida por unha fractura e outra fractura que separaron este anaco de placa do que había en Pangea antes, ¿no? E por eso ten esta forma en ángulo recto. Cando nos aproximamos aquí, vemos que hai cousas que aínda se recoñecen despois de tanto tempo, ¿no? Fíxense que aquí estamos falando de 80 a 100 millóns de anos, ¿no? Cando empeza. Bueno, que é o que recoñecemos hoxe de esta etapa? Bueno, esta sería a forma de romper a placa, ¿no? Cando rompe unha placa e sepárase, aquí por exemplo estaríase criando o Océano Atlántico, vemos que se forma unha serie de bloques que se van movendo
Bueno, estes están un pouco millor, estes de aquí, esta especie como de bloques que se van movendo, bueno, non se ve moi ben, pero xa pasamos agora a un exemplo real. Bueno, este de aquí sería o mesmo, este xeito que teñen de romper, este sería a costa atlántica de Galicia, máis ou menos desde Cabo Ortegal hasta Portugal, ¿no? Un acantilado, daquela aquí ainda non chegaron a mar, Bueno, estamos aquí, temos estes grandes acantilados, os de Cabo Ortegal, ¿no? Que teñen case 100 millóns de anos, e que non foron feitos porque o mar traballara, erosionara, foron feitos porque Panxea rompeu, separouse, e quedou este anaco, e do outro lado temos que ir hasta Groenlandia para ver outro pedazo. E como pasaron, estamos falando, 80, 100 millóns de anos, a razón de 20 milímetros ano, eso dá para moito, e se separan e quedan totalmente, agora, como se non tiveran nada que ver, teñen moito que ver, non? De maneira que estes acantilados non teñen nada que ver, porque son máis vellos que os de Foz, os da Costa Norte, como veremos. Estes acantilados son un resto de esa revolución que fixo que a Península Ibérica quedara individualizada e se separara do resto de Panxea, non? Según se fixa aquí, estes Andes de Xido, estes escalóns que mostraba antes están aquí, non? Aquí vemos a parte alta, un escalón, outro escalón e despois o acantilado actual, non? Isto é o que queda como vimos antes, da rotura e da separación. De maneira que, unha primeira cousa, este acantilado non é mariño, non se formou por erosión mariña, ainda que algo se formou simplemente porque rompeu Panxea, se separaron as dúas partes de Panxea e quedou aquí aireado. É unha cousa moi importante. Bueno, vemos máis cousas, Andes de Xido, este aspecto tan interesante. E outra cousa que vai ter moita importancia. Lembran que antes estábamos a falar de que estaba Galicia e o norte de Portugal emerxidos, e o demais estaba por debaixo das augas do mar, ainda que non fora moi profundo, que vimos antes. Pero, claro, terras emerxidas e Galicia supón chuvia, e chuvia supón ríos, non? De maneira que temos que pensar, despois xa veremos algo máis, que os ríos de Galicia podían máis ou menos ter este recorrido. Bueno, non exactamente este recorrido, pero por qué? Como logo veremos, as rías, todas as rías galegas, as grandes, as de baixo, están feitas pola erosión dos ríos. Non pola erosión do mar, senón erosión dos ríos. Estamos falando de 100 millóns de anos de estes ríos correndo, encaixándose, erosionando, levando terreos de aquí para o mar, que non sería este tampouco, pero teño que poñer alguna referencia, non? Aquí se bota en falla un río ladrón que ten moito nome, que se chama Miño, non? É que non era río daquela, como se ve, aquí non tenemos Miño. Había todos os ríos hasta o norte de Portugal, pero o Miño non estaba. O Miño chegou o último e papou todo. É un río moi visto, como xa veremos. Bueno, como farían os ríos eses valles que son, ou eses vales que son as rías no momento actual? Pois, como por exemplo nun terreno novo como a Islandia as augas que corren vanse encaixando, non? E criando as rías. E depois xa unha vez que está isto feito, o único que ocorre é que o mar sube e baixa. Cando sube, como cando sube a marea, entra. Cando baixa, queda en seco. Sube e baixa. O que pasa é que estas subidas e baixadas do mar son un pouco máis, mellor lle leva centos de miles de anos subir e centos de miles de anos baixar, non? Pero o feito é o mesmo. Cando nós estamos vendo as rías, todas as rías, o que estamos vendo é o efeito dos ríos encaixándose, erosionando, e depois o mar subindo e baixando, que vai enchendo, vaciando as rías, non? Cando ocorre fundamentalmente outra revolución, de maneira que xa temos Galicia, as rías, e agora temos a revolución final, que aquí xa entra a Foz, non? Que comeza hai 65 millóns de anos
cando hai uns movimentos tectónicos, evidentemente son choques entre placas, sabemos despois como son, que fan que se forme o releve actual da Cantábrica e o releve do Puglia, como vemos. Hai 65 millóns de anos. Vamos a ver o que pasa. Aquí temos a Cantábrica, temos a placa euroasiática, a nosa esquerda, a dereita estaría o norte da placa ibérica, este sería o mar Cantábrico, aquí temos unha placa que se mete por debaixo da outra. Bueno, aquí veríamos unha secuencia, ¿no? Este sería o borde de placa que non aparece pintado nos mapas, pero que existe, e como esta placa que vai metendo debaixo da placa ibérica, que é única, se vai metendo, como vemos aquí. Bueno, aquí teníamos unha secuencia desde hai 55 millóns de anos hasta a actualidade. Isto sería o mar Cantábrico. Vamos vendo como esta placa se vai metendo por debaixo da outra, se mete e levanta. Se mete e levanta. Cando metemos algo debaixo da alfombra, levanta. Pois aquí temos a levantada esta e a cadena Cantábrica que chega hasta fora, ¿no? De maneira que cando nos falamos da cadena Cantábrica, temos que ter en conta que comeza, xeolóxicamente, cando menos, empeza nos Pirineos, sigue a Cantábrica, e despois aquí hai unha cousa moi curiosa, este cambio, esta quebra, esta curva, porque en realidade a cadena Cantábrica non acaba aquí onde nos din os libros de xeografía, acaba aquí entre o río Lima e o río Miño, xusto aquí, como veremos despois, ¿no? Eso é a novedade. E de aquí, precisamente, durante a Oroxenia Pina é cando nace o Miño, ¿no? Bueno, que vemos normalmente na costa en Foz? Vemos a rasa Cantábrica, todo o mundo está feixo a ver a rasa, ¿no? A rasa, non sei como tiño isto disposto, pero a rasa que, se isto é a actualidade, a rasa é esta superficie plana, aquí temos a Cantábrica, esta superficie plana. E esta superficie plana se forma porque a placa euroasiática se mete aquí debaixo e levanta, como dixe antes, ¿no? Levanta isto, de maneira que cando nos vemos a rasa, estamos pensando que isto foi unha cousa feita polo mar, é o mesmo cos acantilados de Cabo Tegal, non teñe nada que ver co mar. Isto é a superficie que había o pé da Cantábrica, cando se foi elevando a Cantábrica, se levantou isto é unha superficie normal e corrente, unha superficie de orixe continental, que non é unha superficie formada por erosión marina. Esta é a maior diferencia que nos temos respecto a que se pensaba hasta hai pouco, ¿no? Deste foco, ¿no? Entón, aquí temos a rasa, e esta rasa é unha superficie que había o pé da Cantábrica según se foi movendo a Cantábrica para arriba, levantándose entre 65 e 25 millóns de anos antes de agora. Entón, esta superficie que vemos aquí é a superficie normal do terreo que había antes de que se erguera a Cantábrica, que agora aparece aquí, nos parece, todo o mundo entende como formada por erosión, ¿no? Bueno, unha prova de que isto é así, de que toda Galicia se está levantando como consecuencia de que ao chocar a placa euroasiática vai levantando pouco a pouco a Península Ibérica e Galicia. Habemos nos ríos. Os ríos teñen este perfil longitudinal, ¿no? Normalmente os ríos terían que ter un perfil así que se chama cóncavo, ¿no? Pero os ríos galegos teñen este perfil, van así, e de repente hai unha caída brusca, descendente, e despois o mar. Isto pasa nos ríos atlánticos, e aquí, por exemplo, estaría o caso do río Ézaro, a cascada do Ézaro, da fervenza do Ézaro, que non é o caso, ¿no? Pero tamén pasa aquí, na Cantábrica, perdón, tengo que estar sen pilas. Aquí o río Marno, agora ten tamén este mesmo perfil, como ven, un pouco máis agudo. E así, despois esta subida que indica, subida que se está levantando a Península Ibérica, como consecuencia do choque entre as dúas placas. Entón, non lle dá tempo o río a regularizar o seu cauce, o mesmo que os ríos atlánticos. Isto é importante porque o que proba é que toda a Península Ibérica se está levantando, ¿no? Que o que nós estamos significando con isto. A cadena Cantábrica se levanta porque a placa euroasiática choca contra Iberia, Iberia se ve forzada a levantarse e dá lugar a isto. Bueno, antes falaba do Miño.
Bueno, que pasa coa cordillera Cantábrica? Chega hasta aquí, e ao chegar aquí cambia bruscamente de dirección. Chega máis ou menos desde Castela, como se chama, Sarria, Becerrea, e chega hasta aquí, hasta Celanova, máis ou menos. Despois se endereita outra vez. Cordillera Cantábrica fai isto, non? Isto é unha zona deprimida. Por que digo que é unha zona deprimida? E todo isto negro que aparece aquí son fosas cheas de sedimentos, non? A Meirama, as Pontes, Sarria, Monforte de Lemos, son fosas formadas porque todo isto afondou e acumularon aquí sedimentos. Que fixo, cando se fixo eso? Cando, entre 65 e 24 millóns de anos antes de agora, cando chocou a placa eurasiática coa placa ibérica, non? É importante isto, non? Sabemos que isto afondou porque está cheo de fosas que teñen as veces máis de 200 metros de espesor de sedimentos. Que dicir que fixeron, que pasou cos ríos galegos, aqueles que había antes, que non mostrar, que se formaran ao principio de todo, que seguían así. Cando empezou a levantarse a Cantábrica, que é o que tratamos de ver aquí con isto releve máis alto, os ríos foron quedando apresados ao afondar isto, toda a auga que viña deste lado quedou aquí, e os ríos estes quedaron sin auga. Estes ríos, o Tambre, o Ulla, todos estes ríos grandes que iban a dar a ría, quedaron menos o Agás, o río Sil, que sempre continuou de unha maneira continua durante 100 millóns de anos ou máis. Que pasou? Esta cadea de fosas ou de lagoas son as cadeas onde se formaron estes sedimentos terciarios. Estábamos falando antes de Monforte, de Xinzo, de Abadín, por exemplo, a fosa de Vilalba, todo isto de aquí, que é o que vemos aquí nesta orientación. Todo isto indica que afondou, non? De maneira que isto que vemos plano aquí non é máis que a parte superior, a tapa de todas estas fosas que se encheron de sedimentos, non? Que vemos outra imaxe da Terra Chá, que precisamente son todas estas fosas cheas de sedimentos que quedaron enrasadas, non? Que é o que estamos mostrando aquí con isto. Todos estes ríos quedaron interrumpidos, quedaron acortados, antes atravesaban todo, e agora quedan. E claro, se miramos aquí o de Foz, tamén quedou sin auga, e tamén este outro, este Onavia foi que se salvou por pouco, pero estes outros foron bastante afectados pola subida da Cantábrica e o hundimento desta zona aquí, non? De maneira que, cando nosotros vemos o Miño se aproveitou de toda esta zona fundida onde se acumulaba a auga que viña do oeste, non? Se acumulaba aquí, e naceu precisamente neste momento. O Sil sempre estivo aquí, e foi o que desembocaba aquí na zona da Guardia, non? Como podemos ver, porque todos estes sedimentos que aparecen aquí na zona da Guardia son cuarcitas que veñen do Bierzo, que veñen de Quiroga. Non poden vir do outro sitio porque non hai este tipo de rochano, non hai máis que na cabeceira do río Sil, non? Ben, isto sobra, de maneira que temos aquí esta zona afundida, donde se acumularon os sedimentos que permitiron entón que este río xa tivera unha superficie por a que se mover desde arriba para abaixo. Unha vez cortado o paso para aquí e unha vez cortado o paso para aquí, pois este río naceu. Miño naceu hai 5 ou 6 millóns de anos, foi o último en nacer, foi o que prácticamente acabou con todos os ríos que iban dar a Cantábrica, ao mar Cantábrico, prácticamente porque lle exportou toda a auga que viña do outro sitio, non? Más ou menos é o que trato aquí de mostrar, non? Ben, do paso, bueno, o Sil, durante ese longo tempo, foi o que foi capaz, como veíamos antes, de ir excavando e formando estas zonas da Ribeira Sacra, non? Tampouco é isto o xeto do que eu quería falar, non? Que pasa no Courel
que son outras montañas da Cantábrica. Vemos, por exemplo, os que temos visitado estas covas, vemos que teñen este perfil que vemos aquí, que indica como si o río subterráneo, según se iba levantando a cadena cantábrica, iba afondándose tamén dentro, ¿no? Aquí o vemos, aquí mellor, nesta outra. A ver, pases. Nesta outra. Todo isto indica que os ríos se van encaixando a medida que se vai levantando a montaña, por iso teñen este perfil tan, que chaman pechadura, ¿no? O fecho, porque ten este perfil tan grande, que indica ese movimento. Conforme se vai levantando a cadena cantábrica, o río vai se encaixando. Por fora vemos a Ribeira Sacra e os canóns do Sil, ou de calquera outra ría, e por dentro da terra vemos que isto ocurre. E aquí na Cantábrica é onde veíamos o que decía antes, non? Esta superficie se levanta, relativamente recente, isto é a cadena cantábrica, e aquí temos a Arrasa. Isto se levanta e a Arrasa, que non ten nada que ver co mar, ainda que sexa plana, e todo eso é simplemente a superficie que había antes de que se levantara todo isto, ¿no? Isto un pouco para explicar as catedrais. Ben, de maneira que cando nos estamos a falar as catedrais, isto é unha cosa que sempre me chamou a atención. Isto é todo aquí arriba. Nunca... Bueno, como se forman as catedrais? As catedrais se forman como consecuencia da acción do mar, ¿no? Pero cando? Agora, non. Agora, o mar está chegando xusto a onde estaba hai 135.000 anos, está invadindo un terreno que deixou abandonado máis de 100.000 anos. De maneira que todo isto que estamos por aquí vendo, que non ten relación co mar, isto sí, non se forma agora se estará en todo caso destruindo, sino se formou hai 135.000 anos ou quizás ainda máis antiguamente, ¿no? Bueno, como se formou este releve das catedrais? Parece que pasamos así un pouco brusco, pero a ver, sí, certo, centrado. Bueno, o clima, esta é unha curva que nos describe un pouco, aquí temos a temperatura, estes son grados de temperatura, vamos 20 e tal, temperaturas medias, hai 55 millóns de anos, e unha temperatura media de 20 e tantos, non? E como vemos, a curva da temperatura vai descendendo hasta chegar aquí, o xusto do contrario do que nos din estas personas que falan do cambio climático, non? A temperatura é moito máis quente, hai 50 millóns de anos, ainda que non había especie humana a estragado todo, e pouco a pouco foi enfriando. Este é un momento clave porque axuda a entender como Galicia ten a súa última parte, a evolución da súa última parte, non? Este enfriamento e sobre todo isto que vemos aquí, isto azul é auga fría ou momentos fríos, moi fríos, estamos aquí vendo 0 grados ou menos, isto vermello é máis quente. Esta oscilación tan grande que sucede nos últimos 2,5 millóns de anos é o que explica un pouco o aspecto que ten a costa en xeral de Galicia e tamén a de Porto. Agora veremos algo máis sobre isto, non? Esta é unha curva, temperatura do planeta Terra desde hai 500 millóns de anos, desde cando comezou a toda a nosa historia, e como vemos a temperatura foi sendo moi máis elevada e agora, en certo modo, vai descendendo. Estaríamos agora nestes últimos 15.000 anos que son o común de escribir agora. Que pasa en esta etapa que se chama o Pleistoceno? O clima da Terra deixa de ter unha certa regularidade e empeza a cambiar bruscamente, subir, baixar, subir, baixar, subir, baixar de temperatura, non? Isto é o que pasa nos 2,5 últimos millóns de anos, non? Xa veremos que significado pode ter isto. Bueno, nos momentos, por exemplo, de máis frío, toda parte de toda Europa, pues, Groenlandia, Islandia,
Isto serían as illas británicas, a Península Báltica, prácticamente toda Europa estaría coberta de xelo, ¿no? Eso significa nivel de mar baixo. Chegada da banquís, dos témpanos de xelo prácticamente aquí cerca da costa. E despois isto alternase con momentos en que o clima é máis quente, en que prácticamente funden todos os xelos. Isto é, a Antártida prácticamente queda, inclusive hai 135.000 anos, o clima, a Antártida prácticamente estaba, a Groenlandia estaba prácticamente descoberta de xelo, non tiña nada, non había ninguén facendo nada. É así. Isto significa niveis de mar máis altos. Podemos pasar de niveis do mar 120 ou 200 metros máis baixos que o actual a niveis hasta 15 ou 20 metros ou un pouco máis altos que no momento actual, ¿no? Isto é un pouco as oscilacións que teñen lugar durante o Pleistoceno, estes 2.5 millóns de anos últimos. É o que modela un pouco toda a costa de Galicia, ¿no? Como serían os glaciares galegos? Había dous tipos, estes que se chamaban mantos de xelo, que eran grandes masas de xelo pulido, sería o de Cabeza de Manzaneda, e estes outros, nos que se verían acumulacións de neve no medio das montañas, ¿no? Que sería o tipo Caudel, ¿no? Son os dous tipos que hai en Galicia. Tanto nos ten, porque eso non é. Bueno, en momentos de glaciarismo mundial, nivel de mar máis baixo, hasta 200 metros, este sería o contorno actual de Galicia, estaría moi longe, e todo isto serían grandes areais que estarían hasta 30 ou 40 km de distancia da costa. Aquí estaría Foz e aquí estarían os areais. Aquí sí que habría unha praia ali na marea alta e na marea baixa, porque había unhas grandes extensións de area, porque o nivel do mar estaba moi baixo, ¿no? E niveis de mar alto desaparecen todos estes areais que quedan sepultados baixo da auga, aparecen as rías, o mar invade, de maneira que as rías sempre estiveron aquí, desde había millóns de anos, pero agora aparecen outra cousa porque o nivel do mar está subido e as invade, no caso da ría de Foz. E isto acontece dunha maneira, digamos, alternativa durante todo o Pleistoceno, 2.5 millóns de anos, subida e baixada. Cando baixa o nivel do mar, os ríos, como cando quitamos a tapa do lavabo, a auga absorbe e leva todo. Cando enchemos, todo se acumula e se enchen as rías de sedimentos, ¿no? E simplemente é unha cosa tan simple como ese mecanismo, ¿no? O importante, de aquí, o que me decían que iba a falar ao principio, é que o que ocorre nos últimos 15.000 anos aproximadamente. Isto sería, digamos, a curva, a situación do nivel do mar. Aquí estamos vendo 120 metros hai 15.000 anos, isto depende dos libros, ¿no? Entón, empeza a quentarse toda a superficie da Terra, empeza a quentarse, e todos os xelos empezan a fundir, como están agora fundindo, ¿no? E claro, empeza a subir o nivel do mar, e pasamos de menos 120 ou menos 100 hasta a situación actual. Dunha maneira continua, ¿no? En os últimos 15.000 anos, dunha maneira desastrosa. Non temos nada que ver con eso. Eso é unha cousa natural porque estamos nun interglacial. E precisamente ese cambio de glacial a interglacial é o que fai que a costa teña o aspecto que ten no momento actual, non? É o que decimos aquí. É a primeira mostra, con un nivel de mar máis baixo, o que temos toda unha franja litoral que tiña auga, porque todas as rochas non fan outra cousa máis que levar auga para a parte baixa, tiñan auga, tiñamos unha zona tranquila, pois todo isto estaba bordeado de bosques. Estes bosques agora desapareceron porque están debaixo da auga do mar. E como sabemos que había bosques, porque de ano en vez a marea o que fai é coller o descoberto deses bosques. Bueno, isto sería, por exemplo, un suposto
estes bosques, unha subida do nivel do mar. Saberemos, ainda que isto está fora de sitio, agora me dou de conta, unha das cousas que, bueno, xa volvemos a isto. Bosques, por exemplo, en Esposende, en Portugal. Digo, para non decir que todo aconteceu aquí, aconteceu en todo o que é o borde atlántico e cantábrico da península. Temos o bosque de Esposende, en Esposende, e aquí temos estes troncos, teñen 30.000 anos. Son topóns que están, non son barcos fenicios que viñen aquí a roubar estaño, non, eran troncos que están no seu sitio, porque isto é o topón dun tronco no seu sitio, e depois é madeira que foi atada e sabemos o que é. Mais arriba, en Patos, en Pontevedra, bueno, aquí temos o mesmo outra vez. Troncos, solo do bosque, non tubeiras, é o solo do bosque. Aquí temos troncos, restos de plantas. Isto é curioso que xa veremos despois. Mais arriba, en Ares. Aquí xa é espectacular porque Ares está no fondo dunha ría, está moi protegido da erosión mariña, da enerxía mariña e, polo tanto, podemos ver as cousas un pouco mellor, non? E vemos isto de Ares, e todo isto é nunha turbeira, novamente, isto é o solo dun bosque, onde vemos troncos que non son naves fenicias afondadas, son troncos in situ, como ven aquí. Este outro, troncos topóns in situ, 4.000 anos despois. Restos do solo do bosque. En Pouzos, tamén é outro sitio moi importante, no norte de Ferrol. Aquí vemos nun momento de marea baixa, despois dun temporal con moita resaca, como aparecen os solos dos bosques, pedazos de tronco grandes, polas das árboles na súa situación original, prácticamente non houve movimento, caeron e pois sabemos o que pasou, non? Restos de bosques, solos do bosque, máis adiante. Sabe que é de Reinante, por eso estamos máis cerquillo a casa, non? E aquí volve outra vez a pasar o mesmo. Non é unha turbeira, isto é o solo do bosque. Isto é moi curioso. Xa falaré despois, porque estes depósitos que están debaixo do bosque e do solo do bosque aparecen estes cantos. Bueno, aquí vemos máis solos tamén, outra vez trocones, o que quere decir que a árbore estaba aí, non? Bueno, as polas medio así, no seu sitio. E aquí, nesta zona, tamén, na especie de área longa, tamén apareceron restos de animais. É o único sitio hasta agora que aparecen restos de animais. Animais cuais? Os animais que podíamos ver hoxe en día, cervos ou cabalos ou vacas, tamén animais marillos, orcas, aves. Bueno, estes restos apareceron aquí, moi perto de aquí. Cervo, vaca, cabalo, xabalín, mamíferos mariños, unha corna, outra vez, estes grandes collos ou seixos rolados, non? As edades que nos dan, pois, moi variadas, non? 2700, 2200, 1900, 1300. Neste momento, aí nos viñamos bosque, aí, non é moi longe, non? Pero se seguimos máis para os Pirineos, aquí temos outra vez o mesmo, bosques en Noia, en Santoña, en Santander. Despois, seguindo todo este traxecto, máis bosques, todos da mesma idade, non? Recentes, moi recentes. E outros en Francia, no paso de Calais, nas Illas Británicas, outra vez, tamén coa mesma idade, moi parecido. Este outro de Gales, onde se poden ver aínda todos os topóns in situ, non? O que indica que non é unha cousa de aquí ou de allí, é unha cousa xeralizada, que a subida do nivel do mar empezou en todo o mundo, ao mesmo tempo, e sorprendeu
todos eses bosques que estaban xunto a beira dos continentes da costa rochosa, onde deitaba toda a auga que viña da chuvia, e de repente subiu o nivel do mar e sepultounos, morreron, claro, como é lógico. Por lo tanto, nos indica que é un fenómeno global, non localizado, que corresponde a algo moi bello. Estamos falando de 3.000, 4.000, hai desde 7.000 anos antes de agora, ¿no? Unha cousa relativamente recente, ¿no? Estes son tamén máis casos do mesmo, estes son de Irlanda. Que papel tiveron as dunas na morte destes bosques? Bueno, quedamos que nun momento de nivel do mar baixo todo isto estaría rodeado. Isto sería un mapa antigo de hai 123.000 anos de Galiza, da Costa da Morte, esta Camariñas, Touriñán, Finisterre, Montepíndo, Riamuros, as Isargas. Un momento en que o nivel do mar vai subindo, hai 15.000 anos, máis ou menos, que sería un pouco diferente. Que pasa cando toda esta superficie de area está suxeita á acción do vento? O vento que fai levando a area para dentro e a move grao a grao, pero a move como dunas, e as dunas chegan, van subindo hasta chegar contra a costa e onde paran, ¿no? O que nos vemos agora. De maneira que este figuraría un pouco o avance destes trenes de dunas cara a costa hasta, digamos, superpoñerse os relieves rocosos da costa. Por exemplo, sería a ría de Muros, e agora veremos algúns exemplos de estas dunas como se mostran agora. Por exemplo, esta é a de Domingos. Normalmente tamén nos libros vou ter algo desastroso comigo, porque sempre estou aconsellando que se queimen libros, ¿no? Pero porque están cheos de erros, ¿no? E din cousas que, bueno, se poden reciclar, sí, ¿no? Pero, bueno, para que baixe a temperatura hai que botar moita cinta, son de coña, Esto que vemos aquí parece, ou nos din os libros, estos son unha interferencia entre o mar que chega aquí e o mar que chega aquí, as ondas se ponen no medio, como aí no Porto, en Foz, entón depositase a área, non? Isto é unha duna que empezou a subir, esta duna que hai 7.000 anos, empezou a subir cando o nivel do mar subía, chegou a costa, e que fai? Sube por enriba dos montes, eso xa veremos despois, e aquí, que ocorre? Se encontra con un pequeno golfo, a duna para, porque as dunas, como non leron a Biblia, non saben camiñar por enriba das aguas, non? Entón, paran, e aquí temos unha lagoa. Esta lagoa se fixo hai 7.000 anos como consecuencia da subida das areas impulsadas polo vento, conforme o mar iba subindo, as areas, as dunas iban progresando cara a costa hasta chegar e interferir desta maneira. Esta prácticamente é a lagoa costeira mellor conservada de toda a costa galega, ¿no? Por exemplo, outra que temos é a de Corrubedo, ¿no? A de Corrubedo vemos que é unha duna que xa camiña por terra, pero que previamente aquí todo isto era tamén outra lagoa que foi enchida por vento de area, e unha vez que está chea a lagoa de area, entón a duna continúa progresando. O que pasa é que Corrubedo ten mala sorte porque subiu tanto o nivel do mar que non ten xa alimentación, entón unha duna que está morrendo, por eso está tan plana, ¿no? Porque non recibe alimentación do mar, porque o mar ao subir tapa todas as áreas, non recibe máis aporte, ¿no? É unha duna moi curiosa. Esta é a duna de Corrubedo, como vimos antes, que xa está totalmente desligada, está moi afectada por non recibir apenas area, que non hai superficie que permita aportes de area para aí, ¿no? De maneira que esta situación é así como un pouco agónica, ¿no? Outra duna interesante, as da Costa da Morte, a praia do 13, perdón, que sí, todo. Aquí vemos que xa a duna está moi disfrazada, porque non se ven máis que aquí o monte de area, está a praia de 13, está quedando sin pilas, isto suena mal. Entón vemos como a area empeza a subir, xa está subindo unha montaña, ¿no?
Aquí vemos toda esta montaña coberta de area, terra prácticamente hasta casi 200 metros, ¿no? Está toda coberta de area, porque o mar, perdón, a duna chegou hasta aquí, según subido, e xa non recibe máis aporte, por lo tanto, está, digamos, parada tamén, por está coberta de vegetación, claro. Aquí vemos un pouco, isto serían un pouco a xete pasar, ou as motos tamén arriba. A unha duna de Francia, bueno, ben, xa estamos máis cerca de casa, esta é a praia dos Castros, non? Aquí. Entón vemos que unha das cousas que chama a atención, porque as praias de aquí, da costa da Mariña, son praias de marea baixa, cando chega a marea alta de cabalo. Porque isto non é unha praia, isto foi un caso, como os que vimos antes, de dunas que chegan ao acantilado e xa non poden subir, porque non poden subir este acantilado, que ten 15, 20 metros ou os que teñan, non o poden subir, entón quedan aí. Cando sube o mar, que fai destruir a área e vai incorporando como se fora unha praia. É unha praia prestada, non? Como se foran de costas que van botando area ao pé da... Eso é mala cousa. Voume condear, seguro. Entón, isto é unha cousa moi importante, porque, bueno, de onde ven esta area? Pois ven de longe, como decía Cunqueiro, de 30 a 40 kilómetros. Conforme iba subindo o nivel do mar, iba o vento levando as dunas cada vez máis para dentro, hasta que chegou o acantilado e xa non pode, está condenada a morte, porque non pode subir. No caso de Corrobedo, sí, porque non había tanta pendiente. No caso da Costa da Morte, na praia del 13, o vento ten moita forza no inverno, pode ter 120, 140 km por hora. Aquí non é tanto, non? A veces sí, pero non tanto. E por eso aquí as dunas quedaron o Pedro acantilado, non? Isto é importante porque isto sería a praia das Catedrais, como vemos, con area, pero non é area de praia, onde lle chaman praia das Catedrais, nin hai catedrais, nin hai praia, non? E despois aquí temos o que acontece moitas veces e que proba unha vez máis que non é unha verdadeira praia, porque en inverno a resaca leva toda a capa de area pouca que hai e desaparece e queda a pedra debaixo. Unha proba de que este tipo de costa, un acantilado de unha praia non é unha cousa normal, non? Mais praias que podemos ver, por exemplo, están nas Illas Cíes, ten 30.000 anos, non? Isto que parece terra, en realidad é unha duna, estes eucaliptos plantados en tempo de Franco porque querían facer unha reserva nas Cíes de... Sí. Bueno, todo isto é unha duna, ten 30.000 anos, que nosotros podemos ver, xa me queréis sentir, podemos ter unha de reposto de non sei, non? Tenéis que pasar a mano. E yo, para non perder máis tempo, que levamos xa moito. Bueno, vamos a ver. Eso, para día. Bueno, aquí temos as Illas Cíes. A duna esa que mostrei antes estaría, se non me demoro moito, encontrar aquí a... Disculpe, non sinto moito. A miña idade xa se vai quedando sentidas. Pero non é nada personal. Agora vai. Este é un exemplo que quixera mostrar. Isto tampouco funciona, estou perdido, ben, imos para... Ben, esta é a duna das Cíes, aquí temos a situación desta duna, sería máis ou menos aquí en riba destes relieves. Agora parece outra cousa, non? Pero está, hubo tempo en que as Cíes estiveron totalmente cobertas por area, non? Unha cousa curiosa. Outra cousa tamén importante que nos fai entender que a costa actual non parece tan estable como nos pensamos. Esta é a illa de Arousa, esta illa precisamente, e aquí temos un illote que se chama Areoso, porque ten area, por suposto, claro. Como este islote Areoso? Agora queda isto aquí, con este xeito, apenas un rochero, isto é terra,
cando un se acerca ao illote areoso, ese que vai moito a xente, porque é unha illa, entón empeza a ver que na praia está todo cheo de dólmenes, de mamas, de estas enterradas. De maneira que nese illote, cando o nivel do mar estaba máis baixo, hai 4.500 anos, estaría 12 metros máis baixo, toda a ría de Arousa prácticamente estaría por enriba do nivel do mar, non? Isto que nos marcan distintas fases de acumulación da area de dunas, que son solos, que se forman como estes agora, debaixo da duna, e novamente o que estamos aquí nun caso é que o mar está erosionando as dunas, o que mostraba antes de que non creerían, pois sí, é certo. Aquí, isto era, hai 4.500 anos, un campo de mámoas, que evidentemente, como non estaba, como non había modo de transportarlo, foron transportados por terra todas estas grandes pedras, non embarcan. Pero agora o mar está destruindo todo eso como consecuencia do aumento do nivel do mar, que é o que están excavando precisamente estes arqueólogos e vendo estes dólmenes que cubren. O caso tamén curioso do castro de Barona, que cando chegas aí e dices, pero estes todos como se poden meter neste castro que non ten nada, non ten nada, pero para que non, é que os outros estaban moi fortes, estaban do outro lado, pero non me meto aí, vou para o garbanza que teño terra para correr. Claro, o problema é que cando nos miramos a idade que ten este castro, que son 4.500 anos, a costa era moi diferente, estaba moito máis longe. Aquí tiña terra, tiña campos de cultivo que foron arruinados coa subida das dunas, que o mesmo que mataron todos os bosques de 7.000 anos, mataron tamén todos os campos de cultivo e todo o que había alrededor desapareceu. Por eso queda con este aspecto de esos comenzou a descubrirse agora cando se ve que hai paredes ou muros construídos por baixo da auga do mar. Non está llenando todos como para construir unha parede por baixo da auga do mar, non? Bueno, isto é puro morbo, dedicado aos cataláns, non? Os cataláns, como a miña familia tamén, chegaron aquí e colonizaron as Rías Baixas, sobre todo para ir a Sardiña, non? Isto é unha das salvaduras que hai na ría de Muros, e agora vemos o que está pasando nos temporais, a industria esta de salgadura do século pasado está vendose. Quero decir que o mar está subindo desde hai miles de anos e a xente sigue discutindo si queimamos ou non queimamos, si subimos, non, está subindo, máis seriamente, non? Isto é Sanxenxo. Tamén hai que ser parco, non? Isto é terra aquí. Digo por os tellados. Estamos no mesmo, non? Bueno, aí non se poden facer fotos. Isto é na Coruña. Isto é a cidade da Coruña, non sei se conoce. Bueno, pois isto é calquer inverno. Isto é o acuario, a Torre de Hércules. Que listos, a 60 litros. Eran barcos os romanos. O paseo. Isto é normal, Bueno, para defenderse, no verán, cando non hai temporal, entón, reconstruyen a praia. Iso tamén é de todos, Fui a dormir. Ben, acabei. Quería mostrar, entón, como se, a partir das rochas, nos podemos chegar a saber como se fai o territorio. E xa vemos que o territorio Galicia saiu de sedimentos que se formaron no fondo dos mares, que foron, digamos, encontrados entre dúas grandes placas, Gondwana e Laurasia ou Laurasia, que foron xuntándose. Cando se xuntaron todos os sedimentos que había no medio do mar, se arrugaron, como diríamos antes, as
caixas e os farrapos que había no medio e crearon estes pliegues que cubriron totalmente o territorio. Agora, en Foz vemos moi pouco, pero onde vemos máis é no centro de Galicia, no Caudel, que non está erosionado. Unha vez que se formou todo eso, Panxea estaba toda unida, Galicia estaba en parte dela, no medio, como vimos antes. Entón, hai 200 anos empezou a romper Panxea outra vez. Entón foi cando se creou o contorno de Galicia, ese contorno da Península Ibérica, do que Galicia forma o ángulo superior recto, aí como quedou definida. Nese momento en que Galicia, como parte de Iberia, queda illada, os ríos, porque toda Iberia non estaba por riba das aguas, sino Galicia, norte de Portugal, os ríos empezaron a traballar cara ao mar, a fondar, a excavar os seus cauces. Hai 100 millóns de anos, máis ou menos eso acabou. E despois, a última parte, a revolución do Alpino, entre 65 e 24 millóns anos antes de agora, que chocan as placas, se levanta toda a cordillera cantábrica, nese momento se define a costa cantábrica, e despois xa nos últimos 2,56 millóns de anos, o clima torea, empeza a subir, baixar, subir, baixar, subir, baixar a temperatura, cada 100.000 anos, cada 15.000 anos sube, baixa 100.000 anos, volve a subir, e todo eso crea o relieve actual, que é o que estamos a ver. E nos últimos 15.000 anos, a última subida, que houve 20 subidas máis, como houve 20 baixadas máis en eses 2,5 millóns de anos, o que fai agora é o mar, o subir, primeiro empurrar as dunas cara dentro, as dunas cubren os bosques, matan os bosques, as dunas paran unhas en riba da auga, outras contra un monte, e as de aquí da Mariña, o pé dos acantilados de as catedrais, e nesas estamos. O momento que tedes para preguntar, se queredes preguntar agora, que el gustosamente vai responder. Xa temos a primeira. Estabas falando do proceso de acercamento ao lanzamento do mar, que sí, que estaba moi longe, e me estaba acordando de aquelas cousas que nos contaban de AXB aquí en Foz, cando íbamos ao colexo, de que o Castro de Marzán estaba aí porque por un lado tiña un foxo defensivo contra a parte de terra e como por detrás tiña o mar, por aí non nos atacaba, non? Pero claro, acabo de caer na conta de que por detrás non estaba o mar, porque o mar estaba... Claro, tens que multiplicar a data de ocupación do Castro por 3,5 milímetros, eso te dá o nivel do mar, ¿no? Por exemplo, se son 4.000 anos por 3, pues son 12 metros. Si son 7, pues, o si son 7.000 anos, pues son 24, ¿no? Eso máis ou menos é unha medida aproximada, ¿no? Eso te dá, claro, sería porque vimos que a curva que nos indica a subida do nivel do mar é unha curva bastante regular e bastante tendente, ¿no? O que quere decir que está subindo a toda vez, ¿no? A toda velocidade, ¿no? Entón, multiplicando eso, tú sabes, ¿no? Entón, resolvense, ¿no? Problemas de que se eu aquí morro de humedade, ainda me vou meter nun castro que non ten auga quente, que non ten calefacción, que non ten nada, e porque vou estar aquí sentindo o mar as costas e os outros baténdome coas lanzas por diante, non ten sentido ningún. Supoño que eso me vai supor unha condenación eterna, pero tanto me ten, ¿no? Pero o certo é que a xente, canto máis primitiva, máis lógica, non quere decir máis subdesenvolvida, ¿no? O que non vou buscar é unha situación de incomodidade para mí tan grande que digo, para que vou vivir aquí? Eu quero morrer ou marchar para outro sitio, non? Entón, se ti contemplas con esta outra perspectiva, é dicir, o illote ese areoso da Ría da Arousa, como vas levar unhas laxes inmensas para aí? Como as levas? A rodos? Non. En barca? Que barcas? Non ten sentido, entón hai que pensar, é dicir, bueno, o nivel da costa, a liña de costa, non é normal, está cambiando continuamente, é a toda velocidade, non?
e a máis velocidade donde a costa non é de rocha, por exemplo. En Foz a costa é de rocha. O único que se engadiría serían areais. Pero xa sabes que do Castro, pois, ao mellor iso sí que foi unha razón. Sabían que no Castro aquilo era unha pena, estaba firme, aquilo non se movía, non? Pero na Illa da Arousa, que estaba todo coberto de areas, de areais, pois claro, a velocidade de avance do vento do mar, nese brazo tan breve e tan grande, que por eso há algunhas lendas que se escoitan de cidades asolagadas e de desastres, porque a memoria ten que quedar, é unha cousa moi recente, como temos visto, non? Por menos esa é a miña interpretación, non? Hai unha pregunta que non me entendín. Cando falas de que a Península Ibérica está ascendendo. Entón, por que o río, entón, de momento, chega un momento en que pega ese cambio? Pois se deba a elevarse todo. Claro, ese é o problema, é que o río fai o que pode. Se ainda por cima ten un río ladrón que lle está roubando da auga como o miño, pois claro. Entón, os ríos precisan de moitos millóns de anos para excavar os seus cauces, as súas canles, non? Entón, no caso dos ríos do norte da Cantábrica, se formaron moi recentemente. Son máis vellos que o miño, millóns de anos, ou 10 millóns de anos, ou 25, pero son, sí, 60, 25 millóns de anos sería. Pero non lles dá tempo. Non lle dá tempo. A subida da Cantábrica é tan grande, tan rápida, que o río non dá excavado todo o que lle exixe a nova topografía que ten o relieve, non dá acabado. Cales son os ríos máis regulares? Os da baixo, os das rías baixas, os que son ríos grandes, que hasta que o miño lle roubou a auga, eran ríos que ao mellor botaban 100 millóns de anos excavando. 100 millóns de anos é moito. Ao mellor 25 millóns de anos, pois é a cuarta parte, non? E se ainda o río é moi pequeno, ainda ten menos capacidade para erosionar, non? E iso é o que explica que haxa esas curvaturas, esas irregularidades nos cauces. Pero dependerá tamén do solo, non? Da consistencia do solo. Claro, pero aí é rocha todo, prácticamente temos rocha. O problema é que, Galicia está construída sobre rocha. Hai países que están construídos sobre sedimentos, pero Galicia, que ven sendo unha illa desde hai 300 millóns de anos, unha cousa así, ou 300 ou 300 millóns de anos, sempre estivo emerxida. Por iso en Galicia non hai dinosaurios. Por que non hai dinosaurios en Galicia si a edade da rocha os permitiría? Porque Galicia sempre estivo por enriba. Os dinosaurios onde se conservan? Nos cementerios. Os cementerios son debaixo da auga, sepultados. Pero se todo eso estaba enriba, non hai posibilidade de... Por eso non hai fósiles. Mas que os fósiles que están incluídos nas rochas, por exemplo, na lousa, na pizarra, normalmente, é onde se conservan os fósiles. Ou agora nas covas calizas, pero por outra razón, non? Entón, ese é o problema. A dureza do material que ten que erosionar, os ríos. Eso depende do caudal e depende da velocidade da auga, da velocidade de levantamento do terreo, que se é moi grande non lle dá tempo. Por exemplo, non falamos deso porque era un pouco longe. Por que o Miño e o Lima non teñen ría? Son os dous únicos ríos galegos que non teñen ría. E os outros que son máis pequenos teñen ría. Por que? Precisamente por esa mesma razón. Xusto acaba Cantábrica aí entre esses dous ríos, entre o Lima, entre Viana do Castelo e a zona da Guarda, de Valesa do Miño, e aí acaba. E a Cantábrica se está levantando. Estes ríos, aínda sendo grandes, sendo moi caudalosos e todo, e levando moito tempo, non son capaces de conseguir o perfil de equilibrio que lles daría, tamén porque están na desembocadura, que é onde menos forza teñen as augas dos ríos, non? Teñen máis na cabeceira. Entón, por iso, non temos rías no Miño e no Lima, non hai rías, porque está subindo continuamente. Se nós miramos as terrazas que hai, por exemplo, na Guarda, vemos que están todas escalonadas, como se fora unha paisaxe,
nun país tectónico cunha subida moi rápida, non? Están todas as terrazas escavadas porque todo o que o Monte do Galiñeiro está subindo a toda velocidade e o río non dá escavado. Por iso hai tanta actividade sísmica, como que falaba antes de Pontecadeira, non? Porque iso indica que a falla se sigue movendo e que se está levantando, non tanto como antes, pero sigue levantando. E iso causa que en algúns sitios teñamos rías grandes, en outros teñamos rías pequenas ou non teñamos rías, claro. E outra, por acabar, é que chamaba a atención que a terminoloxía de cambio climático parece que non está de acordo con ela, mas ben pensarías en unha evolución do clima. Claro, eu son xeólogo. Sendo xeólogo teño unha maneira de discurrir que é diferente a que pode ter outra persona. Non quer decir que sexa peor nem mellor. Entón eu vexo unhas cadencias de cada 100.000 anos no nivel de mar baixa e despois 15.000 anos que en riba, eso o vexo, vexo que non hai nada que poda con eso, non? De feito, nós estamos tratando de modificar a costa porque, claro, vivimos ao lado da costa, estamos, digamos, queremos vivir máis próximos dentro do mar. Estamos continuamente remediando, que vimos antes en Riazor, unha cidade grande, non? 200 e pico mil habitantes. Como se pode construir unha cidade a vida do mar? Estar gastando tal cantidad de millóns de euros todos os anos para reparar os danos que se fai porque seguimos construindo cada vez máis dentro, non? Ese é o problema. Entón, o que vexo é que a especie humana di, vamos modificar esta bahía, modifica, que xa modificaré. Ese é o problema. Entón, claro, non podo creer en eso. O que non quere decir que non estea de acordo con que hai que ter unhas normas de comportamento, de non destruir solos, non destruir bosques, non botar contaminantes. Eso é outra cousa diferente, non? Pero, bueno. Vamos a acabar ali. Si, no, é unha cousa. Vamos a ver, o que non me quedou claro, o que non o que formulaxe agora, sino o que querías decir cando falabas tanto en Radio Foz como unha entrevista que te fixeron no digital, cando coa idea esta de que Foz fai 15.000 anos en el recinto, co que era un val fluvial, non? Claro, Sí. 15.000 anos, multiplica, 3 anos, 50 metros máis baixo. En 15.000 anos, multiplicando por 3.5, que é a velocidade media de subida do nivel do mar, son 45 metros, non? Que non sei multiplicar, que aproveito aquí, non? Entón, 60, bueno, ainda máis. Onde estaba o mar? Alá. Por eso, que había aí? Pois, había un valle, como pode ser calquer valle fluvial, non? É simplemente cuestión de eso. É unha cousa, un mecanismo, digamos, moi simple, non? Que aquí, al menos en Galicia, se pode aplicar con unha certa fiabilidade, non? Entón, nós sabemos que hai, eso, 20.000 anos, o nivel do mar máis baixo, a costa para lá, había praia, había un río, tal. E eso que cale a proba definitiva de que eso é certo, os bosques fósiles. Os bosques fósiles nos din auga doce, nivel do mar baixo, en moitos bosques, en toda a costa, non? Cual quere decir que non hai posibilidade de outra solución para eso. Se non houbera bosques, ainda podemos dicir, calquera sabe, o mellor te razón, ou isto parece unha exageración ou non. Pero non. Despois eu queria preguntar, entonces a terra cha e tamén o Bierzo son planos porque eran o fondo de antiguas lagoas. Entendo, O fondo non, o tope, o teito. Ajá. Claro. Cando tú tes unha lagoa e existe sedimento, claro, a parte do teito, Sí. o sea, a parte superior, queda así, claro. Sí, Pero bueno, son terrenos sedimentarios, entonces, sería casi a única excepción en Galicia. na zona onde están as lagoas, Sí, pero que non é, son moitas, sí. están moi, digamos, extendidas a toda esa zona da depresión de Ourense, Sí. e aí todo afondou, claro, sería un
unha parte de Galicia que estaría toda no terciario, estaría toda chea de grandes masas de augas e de augas unhas máis fondas e outras menos fondas, pero é o que mostramos antes no mapa, aquelas manchas negras, xusto eso era a zona de lagoas, por iso toda esa zona se supón que estaba non hundida como un Valle Perriz, por exemplo, ou así, senón que estaría toda máis deprimida, estamos falando de 200 metros, non? Claro. Sí. Podría ser o caso do Valadouro tamén, eso, que o Valadouro sería tamén así como unha lagoa ou non? O Valadouro, perdón, Ferreira Alfoz. Sí, exactamente. É outra fosa tamén moi interesante, sí. Ten tamén a mesma morfoloxía, un valle moi plano, non? Tamén está rodeada de montañas, non? Sí. O que pasa é que esa estaría un pouco dentro da Cantábrica, máis ou menos, está rodeada de montañas, non? Mientras que na zona de Terracha é unha zona libre totalmente de alrededor. Pois agora é o momento de acabar con esa pregunta e despois darnos unha pausa. Y se conoce la causa de estas variaciones de temperatura que hay es externa, interna de la Tierra. Se conoce la causa de lo que es la sub y baja en cuanto a frecuencia. Bueno, el problema de todo esto es que nosotros pensamos que puede haber una bajada de temperatura o una subida de temperatura brusca, ¿no? Como el del día después, ¿no? The day after, ¿no? No es exactamente, pero más o menos se piensa que en 100, 200 años nosotros podemos estar pasando, bueno, nosotros no, vosotros, ya sé dónde sale, ¿no? En el caso de Barrio. El tema es que solo tiene que descender 1 grado o así la temperatura media y entonces se produce un efecto de retroalimentación, que la nieve queda en las montañas de un año para otro, la nieve se acumula, la nieve se transforma en hielo, el hielo ya se transforma en glaciares y entonces en 100, 200 años podemos pasar de una época como la actual a una época en que cada vez el clima sea más frío y entremos en otra época glacial, que es lo que toca, ¿no? Entonces, ese cambio tan pequeño se produce no por fenómenos extremos o catastróficos, sino simplemente porque se recibe menos radiación solar. Basta con que recibamos menos radiación solar para que se inicie una época glacial, ¿no? Por ejemplo, si los volcanes que están ahora trabajando se pusieran en serio a dar, nosotros podríamos conseguir entrar en una época glacial, no con 2 o 3, sino con más, ¿no? Porque esos volcanes lo que inyectan es polvo oscuro a las capas de la estratosfera. Eso lo que hace es impedir que la radiación solar llegue a la Tierra y que descienda. De hecho, seguramente cuando se mida la temperatura de estos días se verá que habrá descendido 2 o 3 grados la temperatura en la atmósfera. Lo que pasa es que los efectos son, afortunadamente o no, temporales, ¿no? Después hay soluciones. Entonces basta que recibamos menos radiación. ¿Y por qué se recibe menos radiación? Porque el eje de giro de la Tierra no es exacto, sino que hace como esa peonza que está haciendo así. Entonces basta cualquier orientación de la Tierra con respecto al Sol para que reciba menos y en ese momento se empiece a formar. Otra cosa también es muy importante, y es que los continentes tienen que estar distribuidos de una manera determinada. Porque nosotros tenemos un gran glaciar abajo en Antártida y luego aquí arriba ya son menos, son Groenlandia, toda la zona de Siberia, toda la zona del norte de Europa y tal. No hay, ¿por qué? Porque no hay continentes. Donde no hay continentes, el hielo, la nieve no se puede acumular y el hielo es mucho menos espeso. De hecho, el Ártico dura 5 o 10 años y luego desaparece el hielo. ¿Por qué? Porque sobre el mar no se puede formar hielo como se forma encima de una montaña, ¿no? Primero tiene que bajar mucho la temperatura para que se congele el mar, ¿no? Mientras que si tú tienes un relieve adecuado, ahí se puede acumular nieve. Los glaciares, por ejemplo, Cabeza de Manzanera, eran así porque teníamos unas montañas muy elevadas que tenían una capacidad para retener nieve en la zona de sotavento y así se formaron los glaciares que luego se desarrollaron en Galicia, ¿no? Entonces basta ese descenso de 1 o 2 grados para que empiece a bajar la temperatura
y entremos en una época glacial. Pero también necesitas un soporte rocoso, continental, en el sitio adecuado. Si todos los continentes estuvieran situados en el Ecuador, no habría habido nunca glaciarismo que bajara la temperatura, porque no se puede formar, digamos, nieve, bueno, son los picos muy elevados en el Ecuador, que hay mucha radiación, ¿no? Es una cuestión de casualidad, ¿no? Pero simplemente un pequeño cambio de un par de grados, y eso puede desencadenar ese efecto de retroalimentación que nos introduce en una nueva época glacial, ¿no? Ahora, Carmen, podemos dar.